Básicamente tienen características dos animales, como la forma, los sesos, las escamas, los dentes, las garras, los dientes. Os bailes do dragón fanse para experimentar os malos espíritus. Durante o baile, as persoas seguindo pau a pau soben e marchan no dragón seguindo o ritmo dun tambor. Os dragóns usados no baile varían en altitudes de un poco ata uns 100 metros de alto. Os dragóns máis longos son considerados de mellor sorte e os máis justos. Os bailes poden facerse de día ou de noite, pero por la noite chévase un facho para animar a cartos. O baile do dragón é presentado no hall exteriores agora en súa feita. No cambio do alumnado das 8:30 e ás 20 horas. No salón de actos vai haber un relatorio de presentación sobre a festa da primavera chinesa agora ás 19 horas. Gracias. Aquí comienza o baile do dragón. Vabbè, vabbè. Che sale? Dai. La parte la vamos a